Sen marxe de erro na preferente, Puebla, Cidade de Ribeira e Dumbría precisan sumar para manterse afastados do descenso e achegarse así ao obxectivo da permanencia. A preferente está ao vermello e os equipos da comarca deben facerse coa maior cantidade de puntos posible para afastarse da zona perigosa e evitar posibles cascadas. Ainda que os resultados da última xornada non acompañaron, preséntase unha nova ocasión para volver á senda do triunfo. O Puebla é o equipo da zona mellor clasificado no grupo 1, xa que o oitavo ten no seu haber 24 puntos, polo que só ten 5 de marxe co descenso, colchón que quere ampliar logo da derrota sufrida a pasada fin de semana a mans do Sigüeiro. Os de Chofri caeron por 1-4 ante o conxunto que marca o descenso e esta fin de semana mídese un rival directo pola permanencia, o Dubra. Os do Val están en liña ascendente e saíron da zona vermella logo de encadear 2 triunfos seguidos, o último ante o Burela. Os pobrenses deberán despregar o seu mellor xogo, ser un bloque en defensa e recuperar o acerto en ataque para poder sacar algo positivo da tilleira. Dubra e Puebla veránse as caras sobre o Verde domingo ás 12 do mediodía. O Cidade de Ribeira ven de perder na súa visita ao pechacancelas do grupo, o Cultural Maniños, e ten que gañar para manterse fora do descenso, o que só saca 2 puntos. Este domingo regresan a Feiteira, onde agardan amosar a súa mellor versión e recuperar sensacións. En fronte terán o Betanzos, quinto clasificado do grupo. Ora venos o Betanzos á casa, esperemos que na casa nos fagan máis fuertes do que somos fora e intentar sacar algún punto, polo menos ganarlle ou empatar, mínimo. O Betanzos ven de perder córdenes, aínda que no encontro da primeira volta tomou a medida os ribeirenses para deixar os 3 puntos no García Hermanos. O Betanzos sumemos puntos, que cando xogamos alá quedamos 2-1, ni tan mal, pero bueno, o Betanzos ten un bo equipo, vai de quinto, e bueno, temos que ir remando sobre a marcha. González apuntou que os puntos clave para poder impoñerse ao Betanzos serán Defender moito mellor, non ter tantos fallos, porque un fallo noso é un gol deles, é un gol para eles, e defender moito mellor e intentar morder máis arriba, tirar máis a portería. Iso é o que vai facer o míster e intentar, bueno, o que estamos facendo hasta ahora, pero bueno, teñen que ir salindo as cousas pouco a pouco. O anexo da Feiteira será o escenario onde Cidade de Ribeira e Betanzos disputen o seu encontro desta 21ª xornada. O esférico comezará a rodar ás 5 da tarde deste domingo no anexo da Feiteira. O Dumbría topase no abismo xa que ten só un punto de marxe co descenso marcado polo Sigüeiro. Por iso os da Costa da Morte precisan gañar para evitar rematar a xornada na zona vermella. Veñen de empatar a uns co cuarto clasificado, o Santiso, punto que os deixou no 14º lugar da táboa e cunha mínima vantaxe co descenso. Ademais, esta fin de semana mídese a un rival directo, o Pol, penúltimo clasificado, o que avantaxa en 2 puntos. Este domingo, ás 12 do mediodía, Pol e Dumbría veránse as caras para facerse con 3 importantes puntos no municipal de Pol.